Ben, pois moi bo día. Quero comezar esta rolda manifestando a preocupación que sentimos desde o Bloque Nacionalista Galego pola situación sanitaria, co incremento de número de contaxios, e facendo pois un chamamento a esa responsabilidade individual e colectiva que imos facer, estou segura, o conxunto da poboación de Santiago de Compostela para baixar a curva, para ser capaces de vencer a esta segunda onda que está causando problemas moi importantes en Santiago de Compostela. Unha cidade, un concello que ten unha especificidade moi grande, pois con esa universidade, non todas as cidades teñen unha universidade con 20.000 estudantes, que é a capital do país, que é un destino turístico importante, onde hai un forte peso do sector funcionariado e do sector servizos, en un sector que ten, ademais, moitas veces esas posibilidades de teletraballar en determinados momentos e que, por tanto, deixa tamén de acudir a bares, a hostelería, a outros espazos, e tamén unha cidade con un importante sector cultural que xa se leva resentindo durante todo este período. Por tanto, neste contexto e neste momento particular, entendemos que toda esta especificidade de Santiago ten que traducirse non só en solidariedade cos sectores máis afectados, que por suposto que tamén, senón nun verdadeiro plan de rescate, con axudas directas a fondo perdido por parte da Xunta de Galiza, cun investimento relevante e negociado cos distintos sectores, de maneira moi especial a Santiago de Compostela afectado polo sector da hostelería, do turismo e da cultura. Temos que fixarnos que, ao final, o que temos tamén no conxunto do país nestes momentos é un peche práctico de moitísimos establecementos hosteleiros en Ourense desde hai xa días, e agora en Santiago é ese temor de que se produza un peche importante que poida chegar ao 30%, cunha afectación gravísima a un conxunto que é un sector que é fundamental para a economía de Santiago de Compostela. E, por tanto, como BNG xa incluímos iniciativas no propio Parlamento galego para conseguir que houvese estas axudas directas en cantidade e calidade con negociación co sector suficientes, e tamén entendemos que o Concello tamén ten que mover ficha, tamén ten que ser consciente de que estamos nun momento especialmente particular e de que se non axudamos todo o mundo, isto pode ser un problema económico, aparte, para alén do problema sanitario importantísimo en Santiago. Por iso entendemos que para 2021 o Concello, alén de incrementar as bonificacións fiscais sobre esa ocupación de vía pública, no caso das terrazas, pero tamén pola recollida de lixo, aparte de facilitar a instalación de máis terrazas, o que debe de facer, o máis importante, é convocar esa liña de axudas directas para 2021 con maior contía económica que para 2020 e que sexa totalmente negociada co sector para que responda ás súas necesidades, para que realmente o que se ofreza ali apareza xustamente vinculado ás necesidades e ás propostas que fan desde o sector. E que é preciso para iso, para que esa liña sexa unha realidade, moito máis alá da vontade ou do compromiso de facela? O que fai falta é ter orzamentos. O que fai falta é negocialos, non continuar a agardar e deixar pasar o tempo, os meses, porque neste caso, falando de problemas de peches, de problemas ao final de economía, o importante son os prazos, e para cando van chegar estas axudas, se continuamos sen ter un orzamento, sen facer ningún tipo de negociación, ningún tipo de achegamento. Vaise poder, ademais, executar ese orzamento, como se vai facer? Nos entendemos que este debería ser o problema principal, a prioridade deste goberno. Debería de ser atender a ter un orzamento canto antes, negociado, con prioridades para os sectores máis afectados, para ese mundo da hostelería, para ese mundo do turismo, para ese mundo do sector cultural, que realmente, xa digo, ten na cidade de Santiago unha especificidade tal que precisa esas axudas importantes, como non podía ser de outra maneira por parte da Xunta de Galiza, pero ter un complemento necesario no Concello. Todo vai facer falta, e o que vemos é que neste Concello parece que se funciona no día a día, agora atendemos isto, agora isto, e que se nega a haber unha planificación a medio prazo. Se realmente somos conscientes de que estamos nun contexto complexo,
onde hai elementos que van ficar durante un tempo e que, aínda que nos recuperemos e aplanemos a curva, pois pode haber rebrotes durante meses, ao longo de meses, temos que abordala así con seriedade e temos que ser capaces de ter ese orzamento consensuado nas prioridades e no que hai que facer para 2021. Entón, nós facemos un chamamento ao Goberno, á Alcaldía, para que se poñan a negociar canto antes e que poidamos ter pois ese orzamento consensuado e con prioridades claras en riba da mesa para poder aprobalo e leválo a pleno no menor tempo posible. Senón, despois, por moito compromiso e moita vontade que haxa, o problema é cando se van materializar esas axudas e se van chegar tarde, porque o escenario, pois, dentro de 15 días ou de 3 semanas pode ser moitísimo peor, non? Así que nós insistimos en que creemos que esas medidas para o sector hostelería e o plan para o sector cultural deben formar parte das prioridades do próximo orzamento deste Concello. E tamén, quería aproveitar, porque esa é unha proposta que levamos a este pleno do mes de novembro, tamén entendemos que este orzamento ten que duplicar os fondos do plan cuadrienal de mantemento e mellora dos centros de ensino. Un plan cuadrienal creado hai en 2015, xustamente por iniciativa do Bloque Nacionalista Galego, que conseguiu xa duplicar o que daquela se daba anualmente para estas cuestións e, ademais, facer esa planificación cuadrienal e que debería de atender a poñer prioridades en 4 anos cunha cantidade que, desde a nosa perspectiva, non pode baixar dos 800.000 euros ao ano. Nestes momentos está en 400.000, xustamente desde que o BNG o incluiu nesa negociación cos orzamentos en épocas no mandato anterior. Agora nos entendemos que debe estar nos 800.000 euros como mínimo, porque hai moitas melloras, moitas reivindicacións que nos fan chegar as AMPAs dos centros de ensino, que nos fan chegar as direccións tamén, a comunidade educativa en xeral, que teñen que ver con cuestións derivadas xustamente da pandemia, derivadas da situación sanitaria que temos. Hai outras que xa son históricas, mesmo algunhas que están sin executar e que estaban pendentes, como a reforma integral do apóstolo Santiago, xa estaba comprometida. Hai outras que teñen que ver pois iso con pintados, amaños e arranxos habituais de cambio de xanelas, de cambios de portas, de acondicionamento, de mantemento, que son habituais, mas hai outras que están relacionadas directamente coa falta de espazos de esparexemento, de espazos cubertos, de localizacións que poidan servir para que nenos e nenas teñan mellores condicións en infraestructuras que se quedan pequenas. Iso é o que nos trasladan desde a AMPA do López Ferreiro, desde a AMPA en Ramón Cabanillas, desde a necesidade de ampliar outros espacios cando hai propiedades municipais, como pode pasar no Colexio de Roxos. Realmente falamos de que hai que facer unha abordaxe e unha priorización de elementos como teñen que ser o peche de pistas para poder facer actividades deportivas, mesmo a posibilidade de instalar carpas móviles, carpas que, ainda que sexan de maneira provisional, poidan servir para que nenos e nenas teñan espazos de ocio de que carecen ou que se poidan cubrir patios. É algo que creo que temos que poñer en riba da mesa, que temos que falar deles, ou o acondicionamento e reforma de baños que moitas veces son moi antigos, quedan obsoletos e onde hai moi pouco espazo nos momentos en que, como sabemos, hai que guardar unhas condicións de distancias que dificultan a utilización dos baños que hai na actualidade en moitos dos centros. É por iso que levamos unha proposición a este próximo pleno da semana que ven, destinada xustamente a duplicar esa partida para arranxar os centros de ensino. Entendemos que unha planificación cuadrienal que ten que poñer prioridades e atender en primeiro momento aquelas cuestións que se derivan xustamente desta situación e dunha problemática que sabemos que a toda a comunidade educativa que lle preocupa de maneira especial. Aproveitando que estamos a falar do ensino, pois tamén levamos unha pregunta concreta relacionado con un tema que nos continúa a preocupar casi de maneira alarmante, que son as deficiencias no servizo de comedores. Xa non é algo que o Bloque Nacionalista Galego leve reclamando nos últimos tempos, que este Concello debe garantir o acceso universal ao servizo de comedor a todo o mundo, independentemente de se pode ir todos os días o neno ou nena ou son días soltos, porque o certo é que cada vez estamos máis en situacións de teletraballo
de conciliación e a xente pois pode os nenos ou as nenas comer na casa algúns días e outros non, xa non é ese problema, senón que temos reiteradas queixas por parte da comunidade educativa de que hai falta de persoal no servizo de comedores e iso fai que se incumpran os protocolos COVID, de que non chega ese persoal, que se están incumprindo os protocolos e ao mesmo tempo que hai pois numerosas queixas pola cantidade e calidade da comida que está chegando aos comedores. Lembrade que este é un tema recorrente, que sobre isto pois xa houbo pois bastante polémica en épocas pasadas e nos pensamos que hai que cortar de raíz se hai algún tipo de problema, que este é o momento de facelo. Nos coñecemos algunhas cuestións, desde logo, que nos escandalizaron, e é que algunhas veces en algúns comedores faltaron menús. No CEIP das Fontiñas ou algún día en que faltaron pois uns 30 menús, no CEIP Ramón Cabanillas uns 10 menús, e desde logo que hai queixas a respecto de comida escasa e de pouca calidade. Entón facemos unha pregunta ao Goberno Municipal tamén para a súa consideración no pleno sobre pois, se existe o coñecemento desas deficiencias, se houbo xa algunha reunión coa empresa concesionaria e se lle abriu xa algún expediente por este tipo de cuestións á empresa que nestes momentos é a que leva a concesión do servizo de comedor. É algo que pensamos que é mellor solucionar desde agora, desde o comezo de curso, e non agardar a que esta situación se continue prolongando no tempo como aconteceu noutros momentos. E isto é un pouco que vos queríamos contar. Non sei se tedes algunha pregunta. Noutra edición da ronda de prensa di vostede que sería boa destinar nos orzamentos o diñeiro que fixera falta para o sector cultural e hosteleiro. Eso evidentemente implica recortar de outras partidas nos orzamentos. De onde cree vostede que se pode sacar para poder destinar a hostelería e ao sector cultural? Non hai ningunha dúbida en que hai partidas en que tamén era bo que nos sentásemos para poder recortar. Hai partidas relacionadas con protocolo que nestes momentos pois non se está efectuando. Aí pode haber pois un descenso importante das cantidades. Hai tamén partidas relacionadas con direccións de área, propostas de nova incorporacións de direccións de áreas de persoal que probablemente son innecesarias, desde a nosa perspectiva que non son necesarias porque hai funcionariado do Concello que se pode encargar delas, e logo o resto das cuestións son temas de planificar e de ver cales son pois aqueles elementos que nós non podemos en ningún caso pois deixar de estar efectuando. Para iso hai que ir a ver os cadros e os números pequenos e temos que ter unha primeira presentación dun borrador por parte do Goberno. Ora ben, sabemos que vai haber tamén posibilidade de utilización dos remanentes. Lembremos que estamos pois nun concello onde hai unha importante cantidade de remanentes que en estes momentos o Goberno estatal vai deixar autorizar, por tanto, algunhas cuestións que podían ir no orzamento ordinario poden acabar levándose como investimentos financeiramente sustentáveis e pode iso facer efectivo que no orzamento ordinario pois quede unha disponibilidade maior. Desde logo, o problema do Concello de Santiago de Compostela ben sabemos que non é que non teña diñeiro, senón que non executa. Temos un problema gravísimo cando, ás veces, pois, o tempo de execución pasa dos 30 días que marca a legislación, pero, sobre todo, cando sobre cantidades importantes que estaban destinadas e que ian ser realizadas nunha anualidade, pasan os anos e continúan sin ser executadas. Así que eu creo que o problema de Santiago de Compostela non é a falta de fondos, senón que é un problema de axilidade, eficacia e execución, e logo o outro é un problema de prioridades. O tema é quen vai decidir e como se van negociar estas prioridades. Nós entendemos que ten que ser cos sectores afectados e co conxunto das forzas da corporación. E o Goberno municipal en minoría, un Goberno en minoría, continúa empeñado en que ao final deciden eles sen máis e sin ter en conta pois as voces, xa non digo das forzas políticas, senón tamén do asociacionismo e dos sectores afectados. Non hai máis preguntas? Moi ben, pois moitas.